como cada semana damoslle a benvida a unha nova edición de Informar. No programa de hoxe falaremoslle do peche da campaña marisqueira en Noia, que acabou cunha facturación de 9 millóns de euros. Tamén falaremos da axuda que vende outorgar a Deputación de Pontevedra a Federación de Confrarías, que ascende a preto de medio millón. E falaremos da xornada de portas abertas que organizou o IGAFA para dar a coñecer a súa oferta formativa. Estes temas e moitos máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. Noia pechou a campaña do presente ano cunha facturación de 9 millóns de euros, dous máis que o pasado ano. O vicepresidente da Xunta visitou as instalacións da empresa Gealsa Rianxeira en Boiro. Alfonso Rueda destacou o esforzo desta firma que en tempos de crise está a manter os postos de traballo e mesmo incrementar a produción. Os máis de 1000 mariscadores que integran a confraría noiesa poñían este luns fin á súa actividade marisqueira. Os resultados, a pesar da presenza de toxina e arriadas, foron bastante bons. A presenza de toxina e o exceso de chuvia acabaron por condicionar unha campaña que prometía resultados históricos. Sen embargo, o balance final non foi tan malo, posto que a facturación superou os 9 millóns de euros, dous máis que na anterior campaña. O balance foi regular tirando a boa, non? Todos esperábamos unha campaña récord, saben todos os socios, mariscadores e mariscadoras, pero, bueno, aconteceu cousas da naturaleza, o que é toxina, 3 semanas aí, e máis a mortandade a babosa, un 60%, e igual sobre un 15% o berberecho, e, bueno, como digo, foi regular tirando a boa, non? En outros sitios non é justificar, foi nefasta, e nós, bueno, menos mal, non? Se non teríamos unha campaña de récord, ojalá que a vindeira campaña sea millor, non? Porque, bueno, hoxe nos vamos poñer a preparar os bancos marisqueiros, e, bueno, a ver se en outubro ven mellor campaña, se cabe. A facturación é 9.280.000 euros. Bueno, bastante ben, 2 millóns máis que o ano pasado, a verdade se ha dito, o ano pasado foi mala, pero este ano, xa digo, regular tirando a boa, era de récord, pero bueno, foi bastante mellor que o ano pasado. Os prezos medios de todas as especies mantiveronse en valores similares a anteriores exercicios, especialmente bo o do berberecho de primeira, debido á escaseza desta especie noutras rías. Precios todos queremos máis, non? Pero, bueno, a non haber en outras rías berberecho e non vir moito de fora, pois eu penso que foi bastante bo, non? Debido á crise que hai, tamén hai que dicilo que hai unha crise aí tremenda, e o berberecho non é un artículo de primeira necesidade, non? Bueno, os precios, ojalá que foron millores, pero eu penso que foron bastante bons, dentro do que cabe. Tras a paralización da actividade extractiva, a confraría iniciará nas próximas semanas as tarefas de limpeza de depredadores e rexeneración das zonas improductivas coa vista posta xa na próxima campaña. Agora, dentro de 15 días, bueno, se van a arreglar as nasas aí dos operarios e xa se poñen a tirar sobre 500 nasas a depredadores, que é a corneta, a estrela do mar, o candrexo, que comen o bivalvo, o berberecho e a ameixa, e depois unha vigilancia estrita, bueno, e arados, que hai dúas zonas aí, unha en San Cosme e outra no Freixo, que non producen, e temos o barco novo que compramos este ano, e, bueno, facer arados e limpiezas de algas, máis ao verán, que cando ven as algas o verdello bastante, que os fixo mariscos hai moito, e, bueno, facer todos esos traballos para prepararse, xa que logo ven a vindeira campaña, pasa o verán e xa temos aí a volta da esquina, non? O marisqueo nos areais non se retomará previsiblemente ata o mes de outubro ou mesmo unha semana antes, dependendo do estado do bivalvo tralo verán. Nós hai 6 anos abrimos sobre o 23 de setembro e o berberecho estaba ovado, mandámoslle unha muestra aos compradores e non lle valía porque se desfai, ten leite e non lle vale, non lle dá un rendemento a vianda, que é a comida do berberecho, e dixéronos que non iban comprar os compradores, os das conserveras, que son os que compran o 90%, non? Os que inverten aquí os cartos, e, bueno, paramos. Que pode haber un ano que non este ovado?
non dixemos que non, probaremos antes, en setiembre, como probamos todos os anos, e se non está ovado, damos unha muestra aos compradores todos, e se les din, bueno, que o ven ben, que o rendimento ben e que non está ovado, como o vemos nós, pois abriremos un pouco antes, sempre e cando, bueno, que haxa unha cría xa grande, non? Todo depende tamén do tamaño do berberecho, porque agora os bancos, bueno, hai berberecho, hai algunha ameixa fina pequena tamén, pero ten que haber un bo de sobe, non? Se hai un bo de sobe e se é de pedras para baixo, sempre ten un maior crecemento e, bueno, se dá ben a talla, pois abriremos un pouco antes sempre que non este ovado, non? Se está ovado non, ou se non é o berberecho dunha medida que dea o tamaño, non, tampouco, todo depende deses dous factores, máis. Malia que os resultados de produción están a ser bons, a confraría atravesa tempos convulsos por mor do conflito entre a actual directiva e o sector crítico, que apunta a presuntas irregularidades nas pesaxes. Sí, hai 2 anos que están xa, bueno, levantando calunias, que rouban as máquinas, que non damos as contas, bueno, ahora xa as pideu a jueza, nós non temos nada que preocuparnos das contas, vai ver a jueza, e en canto ás pesas, pois as pesas están perfectas, sempre estuveron así. Eles, cando apoiaron ao ex-patrón Agrafo Jaristiño, incluso algún estuvo do Cabildo, que levan 25 anos, 5 máquinas clasificadoras e 3 despois fixéronse iguales ás outras, que levan 7 ou 8 anos, e xa estaban as máquinas. As máquinas antes non roubaban cando estaban eles, e ora rouban, non? Iso é un pouquiño, ven aí eleccións para bueno, levantar calunias e tal, pero, bueno, somos desde que existe a cofradía, que leva centos de anos, sabe o mariñeiro máis vello, que se dou medio kilo de primeira aquí na lonxa de Testal e no Freixo, estando o noso goberno. Antes iba de kilo en kilo o berberecho de primeira, que é o que máis valor ten. Había unha demanda non só da oposición, de moita xente que cando hai pouco, bueno, que denos medio kilo, só demos. Nós cando entramos, hai 12 anos, iba de medio kilo a babosa, unha mariscadora e un mariscador, saben os que me se escoitan, que tiñan 5.300 e dabanlle 5, ora dan 5.100, 5.2, a babosa de 100 en 100, non de medio kilo, que son cousas que se beneficia o mariscador, non? Penso que aí non hai nada que facer nas pesas, porque nós temos certificados anuales que se controlan os pesajes por empresas profesionales, temos os certificados que así enseñamos aos veterinarios e máis a Policía Autonómica, e, bueno, esperar e defenderse dunha causa que están levantando calunias, que son os menos indicados, porque tiñen que dar exemplo, porque eles quitaban o 10% cando estuveron, estes mismos que denuncian, o 10% quitaban de comisión e quitaban 5 kilos para as máquinas. Por exemplo, traías 40 kilos, tiña que traer 45 para pagar unhas máquinas que estaban pagadas xa pola Consellería do Mar. Eso, os menos indicados sempre, que o ladrón é da súa condición, non? Eu penso que, bueno, agora vais a clarear que é o que queren eles, difamar e levantar calunias, está no xuzgado, e a juez dirá que as pruebas quen ten a razón ou non. O actual patrón maior atribúe estas acusacións á proximidade das eleccións, que poderían celebrarse a principios do verán. A intención de Santiago Cruz é optar á reelección. Toda a xente non quere que entren estes que están denunciando, que son a minoría, porque así falaron as últimas urnas que foron, sabemos que foron hai 6 anos aproximadamente, pero, bueno, ojalá que foron hai 1 ano e 2, que iso en toda Galicia, pero saben que polas urnas non van a ningún sitio e queren difamar para desprestigiar e facer así cousas, e, bueno, eu penso que está todo politizado no tema porque hai eleccións e queren ganar votos así. O vicepresidente da Xunta visitaba esta semana as instalacións de Gealsa Rianxeira no Bodión, en Boiro. Alfonso Rueda puxo a factoría como exemplo de innovación e competitividade. Alfonso Rueda tivo ocasión de coñecer de primeira man unha das empresas máis punteiras do sector conserveiro en Galicia. Durante a súa visita ás instalacións da factoría de Gealsa Rianxeira no Bodión, o vicepresidente da Xunta destacou a competitividade desta firma, con máis de medio século de historia, no que as súas instalacións teñen medrado moito. Con notable presenza internacional, Gealsa caracterízase tamén polos innovadores métodos de produción, que lle permiten manterse á cabeza do sector, a pesar da difícil situación económica en todos os eidos. Unha empresa que creo que de sobra coñecido non só en Galicia, por suposto, en España, e creo que pois tamén no resto do mundo a través de, bueno, pois da internacionalización
de Gealsa, que creo que unha das súas mostras de identidade, aparte de outras moitas que creo que identifican perfectamente o que esperemos que sexan os sectores estratégicos de Galicia, os sectores punteiros e os sectores que mellor nos representan. Como se sabe, o sector da conserva, aparte de ser dos punteiros e dos líderes das empresas galegas líderes en España, foi dos que mellor resistiu ademais pois esta época de crisis que atravesamos, mantendo postos de traballo, incluso incrementando a súa produción. Hoxe esta empresa Gealsa pois supón en número de traballadores, en facturación, en potencia de produción, unha magnífica mostra do que é o sector conserveiro galego, do que teñen que ser as empresas. Precisamente esa é a liña de traballo requirida para a nova etapa que establece Europa en canto ás súas axudas, encamiñadas á posta en valor dun sector primario como a pesca e a súa industria transformadora. Un novo período económico en Europa con esa estrategia de especialización inteligente. A semana pasada estivo aquí o comisario de Política Regional, o señor Hahn, e nos marcou perfectamente o camiño do que teñen que ser os proxectos que a partir de agora reciban axudas da Unión Europea, que son aqueles que buscan aproveitar as ventaxas e poñer en valor o sector primario, buscan incrementar os postos de traballo e buscan tamén aproveitar as novas tecnoloxías o I+D+I. Bueno, pois creo que todo eso cumple perfectamente a empresa que os vou visitar e, por lo tanto, creo que un bo exemplo de por onde queremos que vaya a economía galega, por onde queremos que vayan as cousas a partir de agora, e tamén pois agradecerlle eso, que durante toda esta época de crisis e dificultades o sector conserveiro galego, o que xa digo, Gealsa creo que o mellor exemplo, un dos mellores exemplos, dende logo, pois mantiver o tipo e contribuir a tirar da economía dun xeito, creo que moi importante. O presidente do grupo empresarial, Jesús Alonso, amosou a súa satisfacción ante a visita dun vello coñecido dos seus tempos na política. Así mesmo quixo atribuir o éxito de Gealsa ao equipo humano que conforma a empresa polo seu esforzo e capacidade de traballo. Eu sinto-me orgulloso de poder enseñar o que entre todos logramos aquí. Unha empresa, os milagros nunca o fai unha persona. Que duda cabe que eu teño o mérito e a responsabilidade de todo o que logramos, pero isto foi gracias a todo o noso equipo de personal e traballadores que temos. Eu non me canso de dicir de que Boiro é un pueblo moi traballador, moi traballador. O delegado do Goberno en Galicia tivo ocasión de coñecer de primeira man as instalacións da planta de produción de lomos de atún que a empresa Actensa ten no polígono da Tomada. Non é casualidade a súa ubicación no termo municipal da Pobra, que conta co primeiro porto europeo en descarga de túnidos. Precisamente o seu alcalde Isaac Maceiras e o presidente da Actensa, Severino Escuriz Batalla, acompañaron o delegado na súa visita polas instalacións. Juárez destacou a alta competitividade das empresas transformadoras do sector pesqueiro en Galicia, grazas á aposta pola calidade e a innovación. El sector vuestro es un sector que ha cambiado muchísimo y que yo pongo mucho de ejemplo cuando se discute todo la evolución de las economías y de las empresas, pues con las economías emergentes, con los problemas que se plantean muchas veces con países que compiten con salarios mucho más bajos, etcétera, que es un problema que existe, ¿no? Ciertamente, pero siempre pongo el ejemplo das industrias pesqueras en Galicia. O delegado do Goberno recoñeceu tamén o labor do equipo directivo co seu presidente á cabeza, conseguindo converter a compañía nunha das principais exportadoras de peixes e mariscos conxelados, así como na produción e comercialización de túnidos. Para mí fue siempre una empresa de referencia, ¿no? Y yo he trabajado algunos años en relación con este sector, pues la verdad que siempre sois alguien que ha estado en el sector de una forma muy profesional, muy activa, ¿no? Y además que, bueno, pues habéis recomenzado proyectos de una forma pues que a todos nos ha admirado, ¿no? Nos ha admirado cómo lo habéis hecho. Y particularmente pues vuestro padre, que bueno, con 74 años trabajando, pues no es años de trabajo, no. A Deputación de Pontevedra destinará algo máis de 480.000 euros para financiar proxectos de mellora nos 21 pósitos da provincia.
484.000 euros é a cantidade que a Deputación entregará á Federación de Confrarías de Pontevedra, uns cartos que serán repartidos entre os 21 pósitos da provincia para financiar melloras que lles axuden a incrementar a súa competitividade. A finalidade da achega económica neste caso é a aplicación de novas técnicas para a modernización do proceso de produción e comercialización, a adquisición de equipamentos de frío industrial, a mellora do equipamento técnico e sanitario das lonxas, a rexeneración dos bancos marisqueiros, especialmente a adquisición de semente de bivalvos. As confrarías ven estas axudas como un xeito de paliar a mala época que están a pasar. Os temporais non deron tregua e moitas zonas están a ver a súa produción moi afectada. Para agilizar todos os trámites que hasta ahora se nos facían máis complicados, non por complicación en sí, sino por as justificacións, parcelas que facían que esa gestión fose moito máis lenta. Por iso a Deputación agarda que o convenio sexa un empurrón para superar as dificultades. Espero que isto, de alguma maneira, sexa o motor da recuperación. Sabemos que foi un ano extraordinariamente difícil, un inverno durísimo, e, polo tanto, creo que chega no momento oportuno. A estas axudas aos pósitos hai que sumar os 15 bolseiros que están a traballar neles dende principios de ano, costeados pola Deputación. Varios centros dependentes da Consellería do Mar, entre eles o Instituto Galego de Formación en Acuicultura, organizaron unhas xornadas de portas abertas para dar a coñecer a súa oferta formativa. Dende hai 2 décadas, o Centro da Consellería do Mar saca cada ano ao mercado laboral a 72 profesionais formados en acuicultura e operacións subacuáticas hiperbáricas. Nunca hemos tenido problemas de falta de alumnos. También es cierto que cuando se abrió Ligafa, ya hace 20 años, pues éramos casi el único centro en toda España y sobre todo había mucha menos oferta de ciclos formativos. Ahora hay muchísima oferta de ciclos formativos, pues de todo. Pero nosotros a oferta se cubre. Os que opten pola acuicultura poden escoller ben un ciclo medio ben un superior. Nesta opción atoparánse cun programa de estudos que incorpora un módulo de acuarioloxía, un mundo no que moitos ven a súa saída laboral. Tenemos muchos alumnos muy interesados y muchos alumnos ocupando muchas plazas en acuarios de todo el mundo. Entonces, la acuariología no solo se ve como el acuario que tú tienes en casa, sino como una buena salida profesional. Non é menor o número de portas que abre o módulo de mergullo. Os que se formen no ciclo medio de operacións subacuáticas poderán escoller entre distintas saídas profesionais. A empresas pues, jaulas de peces que necesitan buzos para su actividad, te digo todas las operaciones que hay que hacer en los puertos, es decir, los alumnos de mergullo sí tienen salidas profesionales dentro un poco de la crisis en la que vivimos todos, ¿no? Coa xornada de portas abertas, o IGAFA quere chegar a xente e os seus potenciais alumnos todas as posibilidades que ofrece a formación no centro. A Mancomunidade de Municipios do Salnés e 6 concellos da comarca organizan unhas xornadas para dar a coñecer e promocionar os produtos da pesca do cerco. Desenvolveránse ao longo do mes de maio. Acercando é o nome que levarán estas xornadas gastronómicas, nas que peixes como o xurelo, a xarda ou a sardiña serán os protagonistas. Estamos poniendo en valor todo lo que es eso y lo que necesitamos ahora y que sirva esto de apoyo nuestro a todo el sector para conseguir que los cupos y las cuotas sean lo suficientemente buenos para que nuestros vecinos marineros puedan seguirse ganando la vida. A actividade desenvolverase todas as fins de semana do mes de maio. As datas aínda están por pechar, pero sábese que Vilanova e Illa e Meaño acollerán obradoiros para o sector profesional. Sigamos así, acercando, está ben a palabra que costume, acercando isto, o mundo do peixe ás cociñas e aos consumidores este tipo de peixe para que o conozcan e o pídanos. Un dos principais atractivos do programa serán os show cookings. Celebraránse en Vila García, O Grove e Cambados, vilas que tamén acollerán rutas de tapas. La gente que venga a los eventos principales va a saber que puede estar recorriendo esos ayuntamientos y probando pues tapas elaboradas a partir del producto de la pesca de cerco. Entonces, se promociona un producto, se promociona nuestra gastronomía e intentamos que la gente que venga pues esté recorriendo la comarca y disfrutando del tapeo. Uns esforzos dirixidos a apoiar un sector que, segundo apuntou Luis Aragunde, non se está a potenciar o suficiente. Tenemos un problema. Pescamos tanta xarda, tanta caballa, tanto cabalón, pescamos tanto jurel, tanta sardina, que lo estamos vendiendo a precios por debajo de su valor real y
como pescamos tanto e lo vendemos tan barato, nos estamos creyendo que tenemos un produto de poca calidad. E non, nada que ver. Un camiño no que as xornadas acercando son un primeiro paso máis que atractivo. Tempo agora para outras novas de carácter máis breve. A Consellería de Mar destina 4 millóns de euros para axudas ao sector da acuicultura. A convocatoria de subvencións está dirixida a titulares de establecementos de cultivos mariños ou de infraestructuras en augas continentais inscritos no Rexistro de Centros de Agricultura. O destino das axudas será o financiamento de proxectos de construción, ampliación, equipamento ou modernización das instalacións de produción situadas en Galicia. Tamén se subvencionarán aqueles métodos de produción acuícola que contribúan a protexer e mellorar o ambiente e a conservación da natureza. Os interesados poderán presentar a partir de mañá solicitudes por 2 vías, en papel cubrindo os correspondentes formularios que aparecen como anexos na orde publicada no DOGA ou a través da sede electrónica da Xunta na web sede.xunta.es. Os alumnos dos últimos cursos de primaria do Colexio de Portosín participaron nunhas xornadas de concienciación medioambiental organizadas por Protección Civil e a Concellería de Medio Ambiente. Os escolares, acompañados por voluntarios da Agrupación de Protección Civil, recolleron os residuos depositados na praia de Coira, especialmente plásticos. Tamén asistiron a unha charla sobre os danos destes materiais sobre o medio ambiente. A intención do Concello é dar continuidade a estas xornadas ao longo das próximas semanas, cos alumnos dos colexios de Porto do Son e de Xuño. Sen embargo, aínda non están establecidas as datas porque dependerán das previsións meteorolóxicas. Continúan as actuacións para reparar os danos provocados polos temporais en todo o litoral galego. Ademais das obras que Portos de Galicia está a cometer nos peiraos autonómicos, a demarcación de costas está a executar unha serie de melloras nas praias máis afectadas. Entre elas figuran varios areais da comarca, como de Boa en Noia. O departamento dependente do Ministerio de Medio Ambiente destina 80.000 euros para a reconstrución do paseo marítimo e a reparación das pasarelas de acceso á praia. Tamén en Porto do Son se iniciou a consolidación dos accesos ao areal de Coira, cun orzamento de 15.000 euros. Está previsto que ambas as dúas actuacións finalicen en menos dun mes. Pois así chegamos ao remate do noso informar desta semana. Xa saben que poden volver a vernos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. A nós non nos queda máis que despedirnos ata a próxima semana á mesma hora. Ata entón.